o equipo Tony Son, ¿no? Que sempre están aquí axudando a que todo sexa posible. Tamén agradecer, e aínda que non estean aquí, porque como é lóxico, os artistas e as artistas pois lóxicamente veñen, e a non ser que os chamemos para que volven, marchan, pero públicamente quero agradecer a todos eles que aceptasen este convite para que todos e todas pudiéramos gozar da súa arte e como non, pois darvos as grazas a vos, porque eu non me canso de repetir que xa podemos ter a mellor programación, pero o público é o que facedes que as cousas teñan éxito e que vayan para algo, porque se non hai público, pois lóxicamente non ten sentido, programar. En esta